Os detidos pola pelexa multitudinaria de Ribeira pasaron este venres a disposición xudicial entre fortes medidas de seguridade. A pesar do amplo dispositivo policial despregado na zona, a xornada transcorreu con normalidade e sen apenas presenza de familiares dos dous clans implicados. Que tal, saudos? E contado falamos deste asunto do falecemento dun motorista en Rianxo e de outras novas que imos avanzando en titulares. A Plataforma en Defensa da Ría de Arousepla de Mármuros Noia presentan as súas alegacións ao Plan Hidrolóxico de Galicia Costa 2028-2033. Os colectivos basean as súas alegacións en tres piares. Non se considera a conservación dos recursos dos que dependen as actividades productivas das rías, non se contempla a presión que van a exercer proxectos industriais como Altri ou as minas de Touro e Sanfins e a falta de transparencia por parte de Augas de Galicia a hora de achegar información sobre o estado dos ríos e rías. Esta mañá volvían as protestas ao Centro de Saúde de Aguiño, en Ribeira. Os veciños concentráronse de novo ás portas do ambulatorio para reclamarlle á Consellería de Sanidade a cobertura total das dúas prazas de médico de familia que traballan neste centro de saúde. Sanxenxo xa presume das súas 17 bandeiras azuis. Esta mañá o presidente da Xunta e o alcalde encargáronse do izado da insignia da praia de Silgar, unha escena que se repetiu de forma simultánea nos outros 16 areais do municipio que tamén contan con este distintivo. Sanxenxo mantense como o municipio de España con máis bandeiras azuis nas súas praias. A Festa dos Libros de Pontevedra xa está en marcha. Esta mañá arrancou a cita que vai reunir 13 librerías e un cento de autores baixo a carpa instalada na Praza da Ferrería. Nesta edición, a oitava, o evento reunirá a numerosos autores que participarán en máis de 100 actividades pensadas pro fomento da lectura. E Portas xa baila o son do Porta América. Hoxe a música e o bo ambiente continúan na Azucreira despois dunha intensa primeira xornada este pasado xoves. Desta volta con máis artistas como Iván Ferreiro, Emilia, Love of Lesbian ou Molotov. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Os detidos pola pelexa multitudinaria de Ribeira pasaron esta mañá a disposición xudicial entre fortes medidas de seguridade. A pesar do amplo dispositivo policial despregado na zona, a xornada transcorreu con normalidade e sen apenas presenza de familiares dos dous clans enfrontados. Preto das 9 da mañá chegaban ao xulgado de Ribeira os 6 detidos tras a multitudinaria pelexa entre clans xitanos que tiña lugar o pasado martes no Centro Recreativo de Artes. 4 homes e 2 mulleres, todos eles de Santiago, accedían á sede xudicial en 2 vehículos entre fortes medidas de seguridade. A Policía Nacional despregou un amplo dispositivo ante o temor de que puidesen producirse disturbios entre membros dos clans rivais. Sen embargo, a gran presenza policial e de medios de comunicación contrastaba coa ausencia de familiares dos detidos e das vítimas. Tan só a última hora da mañá fixeron acto de presenza membros do clan de Santiago, que se identificaron como mediadores para frear a escalada de violencia desatada tras la liorta. Nosotros somos los mediadores, los que venimos a intermediar para que, o intentar, y quiero acentuar esta palabra, intentar de que esto no vaya a mayores. A nosotros nos avisaron de que hoy iban a declarar los familiares que están aquí presos, las 6 personas. Nos llamaron, entonces querían venir los que fueron en la pelea y nosotros como intermediarios, como patriarcas, no los dejemos y decidimos venir nosotros para mediar que no haya más de lo que ha habido. A pesar do talante pacífico co que acudían, segundo eles, para evitar novos conflitos, a súa chegada á rotonda de Xarás foron interceptados por varias patrullas policiais. Una manera muy chula, muy mala actuación, y mi palabra fue esta: nosotros no somos asesinos, nosotros somos mediadores para que este conflicto no vaya más. Somos mediadores, pero si ustedes actúan de esa manera, nosotros dejamos radicalmente, cuando venga Santiago, dejamos este caso. Actúen vosotros.
porque si nosotros venimos a mediar, mira cómo estamos nosotros. Os familiares dos investigados defenden a súa inocencia e insisten en que o autor do atropelo mortal non é o irmá da vítima, tal e como din se pode apreciar nos vídeos. Los vídeos se ve que es una furgoneta blanca la primera que golpea al fallecido, ¿vale? No se ve la profundidad de las heridas o del golpe porque la cámara no lo firma, pero sí se ve cómo lo golpea y pasa por encima de él, eso sí se ve claramente. Mi pregunta es esta, ¿por qué no van a por el asesino? Que están aquí en Ribeira, que ellos saben que se ve el vídeo conforme la furgoneta lo atropella, que es que se ve claramente el vídeo, una Boxer blanca, ¿eh? Y creo que hubo por ahí voces que él dijo, soy familia del Miguel de Carballo, Óscar, creo que le llaman, o Marcos, él dijo. La policía lo sabe, sabe dónde está el barrio, sabes quién es el asesino, ¿por qué no actúan? A esperada celebración do xuízo manterase o reforzo policial en Ribeira para evitar que os implicados decidan tomar a xustiza pola súa man. Un motorista perdeu a vida onte á noite en Rianxo tras sufrir unha colisión contra un coche. Un veciño da localidade de 38 anos é a vítima. O accidente producíase ao redor das 10:30 na estrada de P7202 no lugar de Monte Grande, na parroquia das Ados. O 112 Galicia mobilizou a ambulancia do 061. Unha vez no lugar, os equipos médicos encargáronse de atender a vítima no punto, aínda que finalmente só puideron certificar o seu falecemento. No operativo de emerxencias participou unha dotación do Parque de Bombeiros de Boiro e voluntariado de Protección Civil de Rianxo que colaborou na retirada dos vehículos e na limpeza da estrada. Tamén interviron axentes da Garda Civil de Tráfico e a Policía Local. A Plataforma en Defensa da Ría de Arousa e Plademar Muros Noia presentan as súas alegacións ao Plan Hidrolóxico de Galicia Costa 2028-2033. Trátase do documento chamado a fixar a folla de ruta para a xestión sustentable da auga, equilibrando as necesidades humanas coa protección do medio ambiente. Os colectivos basean as súas alegacións en tres piares. Non se considera a conservación dos recursos dos que dependen as actividades productivas das rías, non se contempla a presión que van a exercer proxectos industriais como Altri ou as minas de Touro e Sanfins e a falta de transparencia por parte de Augas de Galicia a hora de achegar información sobre o estado dos ríos e rías. A Plataforma en Defensa da Ría de Arousa, Plademar Muros Noia, confrarías e asociacións de produtores de mexillón veñen de presentar alegacións aos documentos iniciais do Plan Hidrolóxico de Galicia Costa 2028-2033. Consideran que non se axusta ás necesidades reais para protexer as rías e a súa actividade. Nun momento que vivimos unha crisis tan grave no sector, no que hai unha falta de relevo generacional, no que os bancos marisqueiros se encontran sin marisco nunha crisis histórica, pois creemos que hai que actuar sobre as causas para poder favorecer que volva a haber marisco, que volva a haber xente que se dedique ao mar, e para eso o mínimo é ter información clara de como están os nosos ríos. De feito, denuncian que o plan non considera a conservación dos recursos dos que dependen a pesca, a acuicultura e o marisqueo que se desenvolven nas rías. Reclaman que estas actividades sexan recoñecidas en iguais condicións que os usos de augas doces. Que se contemplen os usos da pesca de baixura, da acuicultura extensiva e do marisqueo como usos en igualdade de condicións que, por exemplo, unha empresa hidroeléctrica que ten unha concesión en la cabeceira do río, donde sexa, ¿no? ¿Qué quero decir con isto? Que estamos excluídos e, por tanto, non contemplan medidas para resolver os nosos problemas. Outra das súas alegacións refírese ao inventario de presións que sufrirá o ciclo hidrolóxico no período 28-33. Aseguran que non recollen os grandes proxectos industriais e mineiros apoiados pola Xunta, como Altri, Touro ou Sanfins. E ademais chámanos moitísima atención porque teñen unha doble vara de medir. Por unha banda, informan favorablemente a macrocelulosa de Altri dicindo que acorde a planificación hidrolóxica, que é compatible, e, por outro lado, a excluen como presión, non a contemplan como presión. Parece como se non consumira agua e non contaminara.
Finalmente alegan tamén contra a falta de transparencia que marca din a xestión de Augas de Galicia. Denuncian, por exemplo, que non ofrece información de cuestións como os usos, os permisos de obras ou as verteduras, nin achega datos en tempo real do estado das augas. Concentración das mariscadoras do Grove en Santiago para denunciar a súa precaria situación. Un grupo de máis dun cento de traballadoras de AP concentráronse ante a Consellería do Mar exixindo un cese de actividade ante a grave crise que, segundo aseguran, están atravesando. Apuntan que os biólogos da propia Consellería recoñecen esta situación e que para a rexeneración dos bancos precisaríase polo menos un paro de 6 meses. Digno de entender porque Mar non lles recoñece este cese cando apuntan noutros puntos si están podendo parar coas correspondentes axudas que lle corresponden. No seu caso, lamentan que apenas están xerando ingresos e que o marisco das súas concesións é escaso e detalle moi reducido, que non é comercial. Polo tanto, apuntan que hai un ano que non apañan berberecho e que apenas hai ameixa nin da babosa nin da fina. Unha situación límite que as levou hoxe a Santiago urxindo unha solución inmediata. Esta mañá volvían as protestas ao Centro de Saúde de Aguiño, no concello de Ribeira. Os veciños concentráronse de novo ás portas do ambulatorio para reclamarlle á Consellería de Sanidade a cobertura total das 2 prazas de médico de familia que traballan nese centro de saúde. Ao redor dun cento de persoas concentráronse este mediodía ás portas do Centro de Saúde de Aguiño para exixir novamente a cobertura total das 2 prazas de médico de familia. Decidiron retomar as movilizacións ao ver como levan segundos facultativos dende hai un mes e o que queda vai ir de vacacións proximamente. Porque xa tiñamos 2 doutoras e incluso tiñamos un residente tamén. Estaban 3. Estábamos moi ben atendidos, claro. Pero agora resulta que, a ver, a que está aquí ten que coller vacacións, sí ou sí, que todos temos dereitos. E outra debe estar de baixa e non mandan, en vez de mandar relevos, de mandar 2 suplementos, non mandan a ninguén, mandan por horas a nós non solucionan o problema. Nós somos 1.800 persoas que estamos nesta clínica e somos moitos cada día que temos que vir. E isto non podemos consentilo, porque aquí hai xente moi envellecida que necesita con cuidados, que necesitan que estén continuamente irnos visitar a casa, que son xente que non se move, e entonces non poden atender a xente que está aquí para as consultas. As consultas están tardando máis de 3 semanas, ou incluso máis, porque ás veces chamanche que tardan 3 semanas e chamanche que teñen que volver a retrasalas. Porque non saben, en realidad, que horas van a vir, nin que médicos van a vir, nin que é o que vai a pasar. Segundo, sinalaron a súa intención é continuar coas protestas indefinidamente, despois de ver como a promesa por parte da Consellería de dotar o Centro de Saúde de 2 médicos a tempo completo non chegou a cumprirse. Imos a seguir hasta que o consejamos. E se temos que volver a Santiago, vamos a volver a Santiago. E lle desde aquí ao Concelleiro de Sanidade que se deixe de andar inaugurando cousas de festa en festa, medallas, colgándose medallas, que veña aquí mirar o problema que temos os veciños, e non só pos votos, que veña mirar os problemas que te estamos pasando, que os estamos pasando moi mal. Sanxenxo xa presume das súas 17 bandeiras azuis. Esta mañá o presidente da Xunta e o alcalde encargáronse do izado da insignia da praia de Silgar, unha escena que se repetiu de forma simultánea nos outros 16 areais do municipio que tamén contan con ese distintivo. Sanxenxo mantense como o municipio de España con máis bandeiras azuis nas súas praias. Ademais, a elas hai que sumar bandeiras azuis en 3 portos deportivos, unha nun centro azul e 8 sendeiros azuis. Tamén o Concello de España co maior número. Esta escena repetiuse hoxe en Sanxenxo de forma simultánea en 17 praias, mentras a rapazada do Plan Concilia encargouse do izado das bandeiras azuis nos distintos areais. No máis emblemático, no de Silgar, foi o presidente da Xunta e o alcalde os encargados de colgar a insignia xunto a Alba, unha rapazada vila. O municipio repite como o Concello de España con máis distintivos, revalidando os que xa tiña. Fai 25 anos en Sanxenxo había solamente unha bandeira azul, que era a da praia de Silgar, onde nos encontramos. Afortunadamente, polos esforzos que facemos desde o Concello
Concello, apoiados sempre pola Xunta de Galicia, conseguimos chegar a ter 17 bandeiras azuis, que son as que se están izando hoxe ao mesmo tempo. O alcalde explicou o esforzo que supón manter esas 17 bandeiras azuis, un distintivo, explicou, que acredita a calidade das augas e a limpeza, accesibilidade e servizos dos areais. Telmo Martín apunta a que contribúen a situar a Sanxenxo como unha referencia do turismo de calidade en toda España. Sanxenxo, para manter as 17 bandeiras azuis, fai unha inversión moi forte, estamos moi agradecidos que cada ano, pois, cada vez nos axudar máis a conseguir que estemos onde estamos e seguir loitando para que Sanxenxo, pois, siga apostando polas bandeiras azuis, porque hai que ter en conta presente que gracias a estes detalles todo Sanxenxo convírtese nesta tempada na terceira cidade de Galicia. O presidente da Xunta puxo en valor o papel de Galicia como referente nacional en calidade ambiental e turística, con Sanxenxo como gran referente. Ao final isto é unha marca de excelencia, esa Galicia calidade que ofrecemos a todo o mundo que queira vir a visitarnos durante este verao e durante todo o ano. Aquí creo que ten o mellor expoñente e por eso facer este acto simbólico. E Alfonso Rueda lembrou tamén que máis alá das 17 bandeiras azuis das praias, Sanxenxo conta con bandeiras azuis en 3 portos deportivos, o Real Club Náutico de Sanxenxo, o Club Náutico de Porto Novo e o Porto Deportivo Xoán Carlos I, e un centro azul, o Centro de Interpretación das Telleiras. Ademais, é tamén o concello que conta con maior número de sendeiros azuis de toda España, cun total de 8 rutas. O Concello de Ribeira descoñece aínda se poderá instalar as festas no recheo portuario. Portos de Galicia ven de requirir a subsanación de varias cuestións técnicas que o Executivo local procedeu xa a emendar. Consideran, sen embargo, que se trata de excusas por parte do Goberno galego para dilatar o procedemento e impedir finalmente a instalación. Unha cuestión política e non de normativa. Así cualifica o Goberno local de Ribeira o xeito de proceder de Portos de Galicia, que vende solicitar unha serie de requirimentos ao plan do Concello para poder instalar as atraccións das festas no recheo portuario. Aínda que xa están a subsanar as cuestións sinaladas polos técnicos do ente autonómico, consideran dende o Concello que se trata dunha estrategia para esgotar os prazos. Si agora non queren, xa o teño dito varias veces, por unha situación política, porque isto é unha situación política imposta porque o Partido Popular non goberna Ribeira. Non podémoslo decir de moitas formas, pero a situación é esta. Nós temos ahora mismo traballando contra reloj a todos os técnicos municipales necesarios. Din, unha das cousas tamén que din neste requerimento, é que non se aportan planos. Os planos que se aportan por parte do Concello de Ribeira están feitos polo arquitecto municipal, están traballando Ingeniería Municipal, está traballando o Departamento de Cultura, é dicir, o Concello de Ribeira tamén ten xente da que non dudamos nin da súa formación, nin da súa preparación, están facendo todo o mellor que poden a contrarreloj. E se nos dá contestación hoxe de que todo o que solicitamos, todo o que falamos non é correcto, a situación é moi evidente, o sea, non teñen ningunha intención. Ou se a teñen, están a disimulando moi ben, porque a realidade é que parece que van a deixar a Ribeira sin montar as atraccións. Xa digo, non fan dano a este goberno, fanlle dano a todos os veciños. No caso de non obter finalmente autorización, o Concello considera moi complicado habilitar un emprazamento alternativo. Se pode mover? Moi difícil. Terían tamén que querer a outra parte, como son os feirantes que deixaron claro que tampouco estaban moi pola labor. A parte hai que ter en conta, como digo, o roto que lle van a facer a economía local. Advirten a cidadanía que o prexuízo derivado desta situación é únicamente a responsabilidade do Goberno autonómico, que castiga o Executivo local por ser de diferente cor política. Bueno, o concelleiro de Festexos facía estas declaracións na presentación do programa das festas do verán. Independentemente das dificultades para instalar as atraccións, Ribeira contará cun cartel de actuacións de primeiro nivel para todos os públicos. O 30 de xullo arrancarán as festas do verán de Ribeira co pregón dende o balcón da renovada Casa Consistorial, que dará paso a 5 días de celebracións. No apartado musical destacan orquestras de primeiro nivel como Combo Dominicano ou Cubo, mentres que os concertos inclúen as actuacións estelares de Hueco, Galician Army, Lichis, un tributo a Andrés Calamaro ou o grupo cubano Son de Camagüey. Traemos 7 orquestas para 5 días, 3 artistas de primeiro nivel contrastado como son Lichis, Hueco, Galician Army. Traemos tamén música de raíz como é Son de Camagüey ou algún tributo como pode ser o de Alta Honestidade, e apostamos tamén polo talento local como pode ser a través de Dippers, así como o deporte, a través da regata,
da travesía a nado e da Copa, como ven sendo habitual, de fútbol. Pola nosa parte estamos completamente seguros de que isto é unha oferta que pode gustar a todo o mundo, non se está centrando nun solo gusto. Temos artistas galegos, temos artistas nacionais, temos orquestas de todo tipo e todo amplio espectro. Ademais da música, o programa inclúe moitas actividades para o público infantil, con hinchables e obradoiros, así como unha travesía a nado para os máis deportistas. Matizar que os hinchables van a ser hinchables variados con agua, vale, para que os rapaces pois xa podan vir un pouco previstos de muda e roupa de cambio. Bueno, como me dicía o compañeiro Fran, este ano fixamos a primeira travesía cidade de Ribeira, que vai a ser enfocada para os rapaces pequenos. Van a ser categorías de Benjamín infantil, alevín e junior hasta 15 anos. Esta modalidade bueno, pois surge gracias ao que é o Club Náutico de Natación de Ribeira. E como non, segue habendo sitio para a tradición, coa misa solemne e procesión marítima na honra da Virxe do Carme ou a recuperación da sardiñada popular. O espectáculo pirotécnico terá lugar o domingo a medianoite co combate nadal como peche das celebracións. E a volta da publicidade falamos da Festa dos Libros de Pontevedra ou do Porta Américas, que se celebra desta hora en Portas. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Deputación de Pontevedra amplía a duración do programa Erasmus Plus 2024. A convocatoria pasará así de ter unha duración de 15 a 24 meses, finalizando o 31 de maio de 2026. Desta volta son 74 os alumnos que farán prácticas no estranxeiro entre os meses de xullo a outubro. Súmanse as outras 20 que xa están participando neste programa na actualidade. 26. É un programa que o que fai é facilita que o alumnado e o profesorado de centros de FP da provincia poidan realizar prácticas e completar a súa formación en empresas e institución de países da Unión Europea. E queremos que a nosa mocidade, o gran piar desta provincia, sexa a mellor formada da historia, teña un maior coñecemento posible para poder facer fronte aos retos do futuro, aprenda no estranxeiro e despois, por suposto, regrese para poñer todo ese talento a disposición da provincia. A Deputación de Pontevedra está a investir neste proxecto un total de 890.000 euros, dos que 690.000 proceden dunha axuda do Servizo Español para a Internacionalización da Educación. Os 200.000 euros restantes proceden de fondos provinciais. No marco do programa, os alumnos de FP realizarán as súas estadías no estranxeiro dunha duración aproximada de 6 meses e docentes e persoal de FP realizarán mobilidades de aprendizaxe por observación de arredor dunha semana. A iniciativa desenvólvese en países como Alemanha, Bélxica, Finlandia, Francia, Grecia, Irlanda, Italia ou Islandia, así como calquera outro que este incluído no Erasmus Plus. As 74 persoas que sairán estes meses súmanselles as 20 que xa están no estranxeiro, concretamente en Croacia, Irlanda, Italia, Malta e Portugal. Para a xestión desta iniciativa, a Deputación de Pontevedra ten un consorcio de mobilidade formado por 43 centros de 24 concellos da provincia que poden ofrecer ao seu alumnado a posibilidade de realizar estes períodos de prácticas no estranxeiro. Despois de que os centros seleccionen os alumnos, a Deputación é a encargada das xestións relativas ás mobilidades, facéndose cargo dos trámites para a busca de empresas de acollida, a tramitación das bolsas ou a contratación dos seguros. En Poio, os espazos Concilia ofrecen este verán máis de 1.000 prazas daqui a setembro. O servizo está a funcionar no CEIB Isidora Riestra e nos colexios de Espedregada, en Raxó e Viñas, en San Salvador. O programa conta cun horario amplo durante todo o verán, entre as 7:30 da mañá e as 3 da tarde, o que permite unha compatibilidade real cos horarios laborais das nais e pais. Ademais de facilitar a organización familiar, ofrece tamén aos nenos e nenas horas de diversión, lecer e aprendizaxe en compaña doutros cativos.
recreativos. Hoxe, por exemplo, gozaron de xogos de auga e actividades dinámicas ao aire libre. O alcalde de Poio visitou esta mañá a ludoteca, salientando o compromiso cos máis novos do municipio. Donde o que pretendemos é un pouco dar resposta a todas as familias e, sobre todo, pois mostrar a realidade do noso concello. Un concello mozo, donde, en este caso, cada vez son máis as familias que veñen a vivir ou que queren que o seu proxecto de vida se faga aquí no noso concello, e iso o que nos compromete, e en este caso a acción de goberno para traballar en este caso en inversións tan importantes como o Espacio Concilia, onde as familias poidan conciliar o seu traballo e de alguna maneira pois poidan convivir para poder estar cos seus fillos e ao mesmo tempo poder traballar. E arranca en Lousame o programa de actividades do verán na proposta lúdica deseñada dende o Concello para esta tempada estival para conciliar a vida laboral e familiar das familias do municipio. Participarán uns 300 nenos e nenas. A programación do verán en Lousame inclúe un conxunto de actividades dirixidas ás familias, combinando iniciativas de conciliación familiar, concursos de natación e inglés, actuacións teatrais e música e cine ao aire libre. É unha ampla programación que inclúe pois a rapaces de diferentes idades. Empezamos xa no mes de xuño, continuaremos nos meses de xullo e agosto e incluso temos tamén actividades xa programadas para o mes de setembro. Esta semana deu comezo tamén o programa de conciliación familiar Lousame Concilia Verán, no que participan un total de 55 nenos. Teño que resaltar que en principio había ofertadas 40 prazas, pero fixemos o gran esforzo dende o Concello de chegar ata 55 rapaces e rapazas para poder deste xeito poder coller a todos os rapaces do Concello de Lousame. En agosto chegarán os campamentos do verán activo, nos que xa se cubriron as 50 prazas ofertadas con nenos empadroados no Concello, uns campamentos que terán lugar do 18 ao 22 de agosto e que inclúen actividades lúdicas do máis variado, con senderismo, zumba, hinchables, obradoiros ou teatro, entre outras. Na primeira semana de agosto volverán tamén as actividades lúdicas en inglés. O Concello de Lousame ten un programa de voluntariado europeo no que participan anualmente dúas persoas voluntarias de diferentes nacionalidades. Este ano vamos a ter unha chica de Armenia e unha chica de Bulgaria. Vamos a aproveitar para volver a facer as actividades lúdicas en inglés que teñen gran aceptación no noso Concello. A programación do verán en Lousame arrincou tamén coa apertura da piscina municipal e o inicio dos cursos de natación, nos que este ano se cubriron as 80 prazas dispoñibles. Pois os cursos de natación están agotados todas as prazas, son 80 rapaces. 40 para os días luns e mércores e outros 40 para os martes e os sábados. Tamén, facendo fincapé que os venres está reservada por a mañán en horario de 10 a 1:30, reservado para Lousame Concilia, que teñen un día de actividade na piscina municipal. A estas actividades sumaránselle tamén varias sesións de noites de cinema ao aire libre ou unha actuación teatral do Centro Dramático Galego, aínda pendente de fixar a data. Para setembro queda tamén a tradicional homenaxe a Prudencio Romo, así como un obradoiro de animación á lectura para os máis cativos. A Festa dos Libros de Pontevedra xa está en marcha. Esta mañá arrancou a cita que vai reunir 13 librerías e un cento de autores baixo a carpa instalada na Praza da Ferrería. Nesta edición, a oitava, o evento reunirá a numerosos autores que participarán en máis de 100 actividades pensadas pro fomento da lectura. A xornada de hoxe arrancou cunha mesa de dinamización lectora. Xa pola tarde, o grupo Chévere presentou As Fillas Bravas de Momán e seguiulles a xornalista Silvia Inchaurrondo presentando tamén o seu debut literario Solas en el Silencio. Mañá sábado as actividades van continuar, haberá unha nova edición de Enfiando Lecturas, un faladoiro, unha mesa sobre novela negra e mesmo un recital poético. O domingo será a quenda da actuación de Polo Correo do Vento con Cantareiras, o vermú literario de Pinto e Maragota e o recoñecemento a poeta Yolanda Castaño. Dende a organización agardan que a carpa sexa un bulir de xente disposta a gozar das actividades da programación e, por suposto, da lectura. Estamos encantados, ademais, de que estén as 13 librerías de Pontevedra aquí. Temos a fortuna de ter
un número de librerías importantísimo, probablemente o máis grande de todas as cidades para o volumen de habitantes que temos, satisfeitas, realmente o sitio lles encanta, e están contentos porque eu creo que, tampouco falamos de cifras, pero venden moito estes 3 días e están encantadas de estar no espacio público porque é unha forma de achegar os libros á xente, non? E a parte que hai unha oferta amplísima e, polo tanto, entre que veñen autores, escritores, ilustradores, ao final eso xenera unha apetencia de comprar cousas e de agasallar libros e están encantados e nos encantados da súa colaboración, claro. A azucreira de Porta xa baila o son do Porta América. Onte a noite arrancou unha das citas máis agardadas do verán galego que encheu o recinto na súa 13ª edición. Os encargados de marcar o inicio do festival foron artistas e bandas como Siloé, Miquel Izal ou Lala Love You. Tamén pasaron polo escenario outros nomes como Los Tigres del Norte, Catriel e Paco Amoroso, Javier Lecker e Taín. Hoxe a música e o bo ambiente continúan na azucreira, desta volta con artistas como Iván Ferreiro, Emilia, Love of Lesbian ou Molotov. Falámosles agora de arte, concretamente da exposición inaugurada hai uns días na Casa da Cultura de Porto do Son. Trátase dunha mostra de pintura co título El arte en busca del sueño perdido, e o seu autor é o artista granadino, aínda que afincado na localidade, Manuel de Hueso. A Casa de Cultura de Porto do Son acollía hai uns días o acto de presentación da exposición El arte del sueño perdido, do pintor granadino, aínda que afincado na localidade Manuel de Hueso. Ademais do autor, no acto inaugural tomou parte o propio alcalde, Luis Soujo, quen aludiu á honra que supón para o municipio poder acoller unha exposición deste autor. E sei que Manuel de Hueso vai a poñer a Porto do Son no mapa. Manuel de Hueso vai a poñer a Porto do Son e vai a chegar que a súa obra supoño que a todas as partes do mundo. E iso é de agradecer, bueno. Entonces, os teus éxitos, Manuel, sean os nosos éxitos. Así que noraboa. Pola súa banda, o autor agradeceu a boa acollida tributada e as razóns que o levaron a quedarse na localidade. Unha delas, a enerxía que transmite o municipio. Cuando me propusieron la opción de elegir un estudio para desarrollar la obra y me encontré con ese espectacular paisaje sobre la ría del Montelouro. La verdad es que yo pensé, esto es espectacular, una belleza, tenía algo de magia, de hecho tiene magia. Hay energías que mueven a las personas, que mueven a las naciones, a los pueblos, a las familias. Y hay una que es la más poderosa, ahora os hablaré de ella. Y yo noté que este lugar fomenta esa energía. A mostra compónse dun total de 35 obras de diferente temática, repartidas entre as Casas de Cultura de Porto do Son e Portosín. Estarán abertas ao público para a súa visita ata finais deste mes de xullo. E antes de marchar, apuntamento deportivo, o Balonmán Praia toma a praia de Silgar en Sanxenxo. Esta fin de semana o areal converterase na cancha do Arena 1000, unha cita que reunirá a algúns dos mellores deportistas españois desta disciplina. Os encontros xa comezaron e continuarán ata o domingo. Traer un Arena 1000 a Sanxenxo significa unha oportunidade única para seguir impulsando o balonmano gallego, para seguir dando visibilidade ao trabajo que todos os clubs, deportistas e familias hacéis en el día a día, y una oportunidad única para promocionar y promover el turismo deportivo, ¿no? Ya que en esta prueba, además de los 2000 y pico deportistas, van a venir muchísimas familias y, bueno, auguramos que entre 8 y 10.000 personas van a estar aquí en el Arenal de Sanxenxo durante estos 3 días. Nosotros lo que queremos con este tipo de actos es revitalizar la provincia, que la provincia de Pontevedra sea un escaparate del deporte a nivel nacional, a nivel europeo y si hace falta a nivel mundial, porque cuando vienen todas las personas que vienen de fuera a ver un evento de estas características, se mueve la hostelería, hay turismo, nos conocen, vuelven. E agora sí, marchamos. A actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre. Graciñas por estaren aí, pasen bo fin de semana.